Todos o decían, a esperanza é o último que se perde, e finalmente os case 300 traballadores acabaron celebrando a continuidade da empresa Montoto, pero pola mañá, a primeira hora, non as tiñan todas consigo. A Garda Civil e a Policía Local volveron facer garda na xornada do mércores diante dos bancos de Lalín, pero os empregados estaban en Santiago. Agardaban xunto ao estadio de San Lázaro o resultado dunha reunión que Xunta, empresa e banca mantiñan dende as 9 da mañá. Pasaban as horas e os nervos medraban. Pendentes do teléfono, a boa nova chegaba minutos antes das 12 da mañá. Acaba de sumarse o Popular, polo tanto, hubo firma. Entón están nos trámites de firmas o plan de viabilidade. Ahora vamos a salir de aquí cara lá, seguramente vamos a ter que quedar a X metros, porque nós, evidentemente, os sindicatos vamos a pedir unha copia. Non é o momento ahora de facer valoracións, as faremos despois ali. Creo que había que darvos a noticia a vos os primeiros. Creo que é importante só unha cousiña: vale a pena pelear, vale a pena loitar.